Que son as directivas de grupo? Ben, neste vídeo o que trataré de explicar é o concepto de directiva de grupo, que é unha directiva de grupo, veremos que podemos crear varias, como se traballa coas directivas de grupo nun directorio activo, as ideas principais, que é un contenedor de GPOs, as ligazóns aos GPOs, herdanza, forzado, filtrado, vista rápida das configuracións, e deshabilitar e habilitar opcións de equipo ou usuario. E por último, veremos un pouco onde se gardan os GPOs realmente, como se gardan e como os equipos e os usuarios acceden a esas opcións forzadas de configuración o iniciar ou pechar sesión. Comezamos entonces co concepto de directiva de grupo. En primeiro lugar, directiva de grupo é a traducción do inglés de Group Policy Object, obxecto de política de grupo ou de directiva de grupo, abreviado como GPO. Así que moitas veces falaremos dos GPOs. Ben, para comenzar, temos que hai dúas categorías principais de directivas de grupo. Directivas de grupo local, que son as que se aplican a un PC concreto da rede. Cada PC pode ter as súas directivas locais de configuración. E por outra banda temos as directivas de grupo de elementos do directorio activo. Poderemos ter directivas de grupo que se aplican a todo un dominio ou directivas de grupo, opcións de configuración personalizadas que se aplican a unha unidade organizativa concreta. Por exemplo, poderíamos ter un contenedor de equipos do departamento de marketing onde temos unhas opcións de configuración determinadas ou unha directiva de grupo para que se aplique aos equipos, os PCs do departamento de contabilidade, que inclúa a instalación automática dunha folla de cálculo, dun programa de folla de cálculo nos equipos do departamento de contabilidade. Tamén poderíamos ter unha directiva creada con opcións de seguridade moi exixentes para aqueles equipos, por exemplo, que están a disposición do público na empresa. Para abrir unha directiva de grupo local nun equipo concreto da rede, executamos directamente dende a liña de comandos gpedit. Imos a ver como se fai isto. Ben, para ver a directiva de grupo local dun equipo, iniciamos sesión no equipo como administradores. Podemos iniciar sesión como administrador local ou como administrador de dominio. Unha vez iniciada a sesión, executamos dende liña de comandos ou directamente dentro do cuadro executar gpedit.msc, que quere dicir Group Policy, directiva de grupo, editar directiva de grupo. MSC é unha consola de Microsoft. Entón ábrese a consola de administración da directiva de grupo local, aparece aquí directiva equipo local. Ben, como toda directiva de grupo, ten dous partes. Unha, a que abrangue a configuración do equipo, opcións de configuración do equipo e opcións de configuración do usuario. Imos facer un breve percorrido por algunhas das opcións para coller unha idea do que quere decir isto de directiva de grupo. Ben, en primeiro lugar, as opcións de configuración de equipo son opcións que aplicadas se aplican a este equipo local no que estamos agora. As opcións de configuración do usuario serían opcións que se aplican a un usuario que inicie sesión no equipo. Potencialmente, incluso poderíamos crear opcións de configuración que se aplicarían a un usuario ou outro en función do seu nome de usuario. Así, por exemplo, poderíamos ter unha opción de configuración do usuario que permita a un usuario concreto administrar TCP/IP as propiedades, aínda que non sea administrador, pero que o resto dos usuarios non poideran. Ou, por exemplo, poderíamos ter unha configuración de software que para un usuario concreto, cando inicia a sesión, se instala un software automáticamente e cando pecha a sesión, ese software se desinstala.
Así, solamente estaría disponible para ese usuario concreto. Mentres que se facemos unha configuración de equipo de configuración de software, o software se instalaría no equipo e estaría disponible para todos os usuarios. Ben, así que temos, tanto no contenedor de directivas configuración de equipo como configuración de usuario, temos unha opción que é configuración de software. Precisamente o que permite é eso, permite instalar automáticamente software e desinstalar software en certas circunstancias. Despois temos aquí toda unha serie de opcións dentro de configuración de Windows, archivos de comandos, permitiría crear ficheiros .bat ou ficheiros de comandos .cmd que se executan automáticamente ao iniciar ou apagar o equipo, neste caso, como é configuración de equipo. No caso dun usuario, se executarían esas scripts de inicio e de peche de sesión cando o usuario inicia ou pecha a sesión. Así que estos comandos se executarían, ou esos archivos de comandos se executarían unha vez que o equipo inicia e unha vez que o equipo vai pechar. Pero os que están aquí abaixo, como son opcións de configuración de usuario, se executarían automáticamente cada vez que un usuario inicia a sesión e que pecha a sesión, permitindo así automatizar toda unha serie de cuestións da configuración do usuario ou de configuración do equipo. No nodo de configuración de seguridade podemos compararlos, que podemos observar que para o equipo en configuración de seguridade hai moitas máis opcións que para dentro de configuración de usuario, porque normalmente todas as opcións de configuración de seguridade se aplican para todos os usuarios. Si, por exemplo, dentro de, por poner un exemplo, as directivas de conta, directivas de contraseñas permiten configurar as contraseñas, requisitos para as contraseñas que os usuarios escollen para iniciar sesión. Neste caso, por mor da seguridade, a prol da seguridade, mellor dito, pois se exixe unha contraseña de como mínimo 7 caracteres e que as contraseñas teñan como mínimo unha complexidade dada. E ademais, a contraseña, a vigencia máxima dunha contraseña serán 42 días. Estos son exemplos de directivas, opcións de configuración que se aplican a la máquina, configuración de equipo. Por lo tanto, calquera usuario que inicie sesión nesta máquina ou que traballe na máquina ten que cumplir con estas directivas. Mentres que as directivas de configuración de usuario se poden personalizar para cada usuario ou por grupos de usuarios. Temos máis opcións, por exemplo, en rede poderemos configurar opcións da de base de Windows, do firewall ou de base de Windows, permitir que certos portos estén abertos, pechar certos portos, podemos personalizar ou escoller de xeito moi detallado centos de opcións de como necesitamos que ese sistema traballe. Poderíamos incluso impedir que os usuarios poderan modificar o escritorio, modificar a cor de fondo do escritorio, ou poderíamos forzar que o escritorio tivera o logo corporativo e que non o podera modificar. Podemos configurar opcións de Internet Explorer, por exemplo, para que os usuarios non podan modificar o proxy, ou que os usuarios non teñan a opción de opcións de Internet. É dicir, permite as directivas de grupo, son cientos e cientos de opcións de configuración que permiten personalizar a configuración de cada equipo ou incluso a experiencia do usuario en cada máquina de xeito automático. Unha vez que o administrador o configura, xa queda así e os usuarios non poden modificar esas opcións. Podemos incluso, no panel de control, facer que mediante directiva de grupo facer que desaparezan toda unha serie de controles ou que o usuario non teña acceso a esos control, a estos elementos. Se pode impedir, por exemplo, por directiva de grupo, que o usuario execute comandos. Se pode impedir que o usuario abra unha consola. Se pode incluso por directiva facer que o único que poda listar as aplicacións que o usuario pode executar. Por exemplo, poderíamos mediante directiva indicar que un usuario concreto ou todos os usuarios que inicien sesión na máquina
podan executar únicamente unha folla de cálculo, el Excel, por exemplo, e un editor de textos, como podría ser el OpenOffice Writer. Ben, esa sería a idea do que son as directivas de grupo locais. Ben, agora imos a ver o tema da directiva de grupo en un directorio activo, como se xestiona a directiva de grupo. Para iso utilizamos a consola de xestión de directivas de grupo. Para abrir a consola de xestión de directivas de grupo, podemos facer clic en inicio, ferramentas administrativas, Group Policy Management, xestión de directivas de grupo, e se abriría a consola pertinente. Dende esta consola podemos administrar todas as directivas de grupo do dominio, asignadas ben ao propio dominio ou asignadas a unidades organizativas concretas, contenedores concretos. Outro dos xeitos de abrir esa consola sería executar gpmc.msc, que é moito máis rápido. Se se utiliza con frecuencia esta consola, pois é recomendable recordar ese comando, executar gpmc.msc. Ben, elementos dunha directiva de grupo. Así como introducción, cando abrimos unha directiva de grupo, pois vamos a abrir aquí, por exemplo, esta directiva, botón dereito editar. Vemos que sempre en toda directiva vai haber dous elementos, configuración de equipo e configuración de usuario. Imos agora ver isto un pouco máis detalladamente. Vamos ao punto 2. Traballo cos GPOs nun directorio activo. Ben, abrimos a consola de administración de directivas de grupo e imos a facer un estudio a fondo dos elementos principais da consola. Ben, cando se abre a consola, se expandimos todos os nodos, vemos que reflicte a estructura que aparecía na consola de administración de usuarios e equipos do directorio activo. Ímolo comprobar. Abrimos tamén a consola de usuarios e equipos do directorio activo. A colocamos de xeito oportuno para facer a comparación. Ampliamos estes nodos e podemos observar que hai un parecido. Aparece un contenedor, primeiro o bosque do directorio activo, que está composto de dominios e sitios. Os dominios temos un único dominio, que é a empresa local, que está normalmente nas empresas que nos podemos atopar, pois é o que existe, un único dominio. Non existe un bosque con subdominios, etc. Ben, temos un dominio, a empresa local, dentro aparece o contenedor Cangas, é unha unidade organizativa, aquí tamén temos Cangas, podemos observar que hai un parecido moi grande. Pero, claro, a función de a consola de administración de directivas non é a mesma que a de usuarios e equipos do directorio activo. Pechamos a consola de usuarios e equipos do directorio activo e agora imos a botar un vistazo aos elementos principais que aparecen nesta consola. Ben, aparecen dentro do contenedor dominios os dominios que existen no noso directorio activo. Temos un único dominio. Dentro do dominio aparecen as unidades organizativas correspondientes. Aparecen elementos. Ben, aparecen estas iconas que queren decir unha ligazón a unha directiva de grupo. Para eso ampliamos o contenedor, ou miramos o que hai aquí no contenedor de obxectos de directiva de grupo, GPOs,
e imos comparar esta icona que representa unha directiva de grupo con esta outra na que é o mesmo símbolo como unha especie de pergamino, pero aparece como o símbolo de acceso directo de ligazón. Isto representa unha ligazón a unha directiva de grupo. E estas son directivas de grupo. Ben, así que hai dos conceptos. O concepto de directiva de grupo, que é realmente unha listaxe de opcións de configuración seleccionadas, e unha ligazón a unha directiva de grupo que permite facer referencia a unha directiva de grupo concreta. Aquí temos neste directorio activo creadas tres directivas de grupo. A directiva de grupo por defecto para os controladores de dominio, que se crea automáticamente cando se instala o directorio activo. A directiva por defecto para el dominio, que tamén se crea e configura automáticamente o creador dominio. E esta outra instalar Word que foi creada por min para esta explicación. Ben, imos a botar un vistazo ás directivas primeiro. Para ver o que contén unha directiva, as opcións de configuración, para configurarla, facemos clic co botón dereito, editar. Ábrese unha consola moi parecida á de edición de directivas locais, que contén dous nodos principais, configuración de usuario e configuración de equipo. Todas as opcións que realicemos nestes elementos de configuración de equipo se van a aplicar al equipo. A que equipos? Pois os equipos que estean dentro da unidade organizativa do dominio o que se aplique ou se faga ligazón a esta directiva. Todas as opcións que aparecen dentro do nodo principal configuración de usuario son opcións que van a afectar aos usuarios que se atopen dentro do contenedor. Ben, pode ser unha unidade organizativa, pode ser un dominio ou pode ser un sitio, que se atopen dentro dese elemento. Así, por exemplo, si nós temos aquí estas unidades organizativas que creamos nós e temos usuarios, e aquí establecemos ou creamos unha directiva, crear e ligar un GPO aquí. Por exemplo, imos crear unha directiva que afecte únicamente os usuarios. Chamamos a directiva, por exemplo, redireccións. Agora, como resultado desto, créase unha ligazón á directiva e aparece aquí no contenedor de directivas a directiva en sí. Podemos editar a directiva ben a través da ligazón, aparece aquí un aviso que agora non vamos a detenernos, editar, ou podemos tamén, que é o mesmo, facer clic aquí, editar. E agora poderíamos facer os cambios concretos en calquera dos elementos da directiva. Obviamente, posto que neste contenedor usuarios non hai contas de equipo, na contra do que acontece aquí, que aquí únicamente hai contas de equipo, posto que aquí únicamente metimos contas de usuario, se agora o editar a directiva de grupo, redireccións, modificamos ou creamos opcións de configuración de equipo, non vai a ter ningún efecto, porque nese contenedor concreto, usuarios, non hai contas de equipo, e polo tanto, esta directiva, aínda que tenga opcións de configuración para equipos, non se aplicaría a ningún equipo, porque non hai equipos dentro dese contenedor. Pechamos isto para que non estorbe. Seguimos. Así que, aquí temos as directivas, e podemos editar e establecer, configurar as opcións que desexemos de cada un dos elementos que aparece. Como hai centos de opcións, podemos ir modificando opcións. E como facemos para recordar que opcións hemos configurado aquí? Podemos estar facendo un traballo, como veremos máis adiante, e atoparnos que realizamos 30 modificacións. Como recordamos onde as modificamos? Pois aquí non temos unha opción para verlo, temos que recordarlo nós apuntando o que sexa. Pero temos unha opción moi interesante nesta consola que antes non existía, antes da aparición desta consola,
que collemos unha directiva concreta, facemos clic na pestaña Settings, no panel da dereita, e aquí aparecería un resumo de todo o que ha sido modificado. Esta directiva que acabo de crear non ten nada modificado, pero vamos a mirar outra, por exemplo, a directiva por defecto do dominio, e aparece que ten opcións configuradas de computador e opcións configuradas de usuario. E podemos botar un vistazo e mirar que opcións hai modificadas. Así que é un resumo rápido de todo o que realmente, de todo o traballo feito cando editamos unha directiva. Si imos a ver a directiva de por defecto para o dominio en editar, aquí teríamos que ir buscando opción por opción, de entre os centos de opcións que hai, que cousas han sido modificadas, o cual pode ser un traballo ímprobo. Pero, gracias a este elemento de aquí, podemos obter un resumo de que elementos han sido configurados concretos na directiva. Máis adiante veremos exemplos concretos de todo isto. Agora o que se trata de coller unha idea xeral. Ben, pechei a consola, volvo a abrir. Así que as directivas, os GPOs, estos obxectos de directivas de grupo, poden conter potencialmente centos de opcións de configuración personalizadas para distintos escenarios ou necesidades concretas. E nós podemos ligar a cada un dos contenedores unha ou máis directivas. Por exemplo, aquí ao dominio temos ligadas dúas directivas. Se aplicarían todas as opcións da directiva 1 e despois todas as opcións da número 2. En principio, se aplican todas as opcións de cada unha dos GPOs. Pero, que pasa se dentro deste obxecto de directivas temos configurado elementos que entran en conflicto con isto? Por exemplo, se aquí configuramos que a longitude máxima da contraseña sea como mínimo, a longitude mínima, perdón, da contraseña sea 7 caracteres e aquí configuramos que sea 20. Que directiva gana? Ben, nese caso, primeiro se aplicarán os parámetros del GPO que aparece primeiro e despois se aplican os parámetros da segunda directiva, instalar Word, en caso de que esta directiva teña un parámetro de configuración a segunda directiva que entre en conflicto co anterior, prevalece a última aplicada, a número 2. Por lo tanto, sempre que un mesmo contenedor teña ligadas varias directivas, se irán aplicando por a orde que aparecen nesta interface, primeiro a directiva número 1, despois a directiva número 2, e así sucesivamente. Se irán acumulando os parámetros de configuración a medida que se aplican e se aparece un conflicto sempre prevalece o último aplicado. Por outra banda, cando as directivas que se aplican a un determinado nivel, por exemplo, a directiva por defecto do dominio se aplica a nivel do dominio, pois as directivas se herdan hacia baixo. Por lo tanto, se se aplica ao nivel do dominio, se aplicará tamén a todos os elementos que aparecen dentro da unidade de Cangas e a todos os elementos que aparecen dentro de carpetas compartidas, equipos, tal. Todos os parámetros, por lo tanto, de configuración desta directiva se aplican por herdanza hacia baixo a todos os subcontenedores, sean unidades organizativas ou outro elemento. Por lo tanto, a directiva por defecto para o dominio tamén se aplica o contenedor de controladores do dominio. Podemos, si queremos, imaginemos por un momento que non queremos que unha directiva de nivel superior se aplique a unha unidade organizativa inferior. Pois poderíamos intentar, por exemplo aquí, darlle bloquear herdanza. Botón dereito, bloquear herdanza. Aparece unha icona azul con unha exclamación en blanco que indica que neste contenedor está bloqueada a herdanza. En principio, o estar bloqueada quere decir que
todos os elementos que haya introducidos contas de usuario, equipos ou que sexa dentro deste contenedor non se lle aplican as opcións de configuración de directivas de grupo de niveles superiores. Ben, pero pode ser tamén necesario que o administrador quera que se apliquen certas opcións obligatoriamente. Por lo tanto, podemos ter outra opción que é forzar, enforced. Aparece como un candadiño que quere dicir que esta directiva está forzada. Por lo tanto, aínda que un subcontenedor bloquee a herdanza, as opcións configuradas nesta directiva se van a aplicar necesariamente tamén a todos os obxectos que haya dentro deste contenedor. Vimos deixar isto como estaba. Ben, por último, podemos tamén mencionar que, dado unha directiva concreta, seleccionamos instalar Word, por exemplo, esta directiva por defecto do dominio, aparece unha opción que é filtrado de seguridade. Ben, aquí aparecería a listase dos elementos, os obxectos, cuentas de usuario, contas de equipo, grupos, os que queremos aplicar esa directiva. Por defecto se aplica a todo o que sea autentificado no dominio. Pero podería ser, por exemplo, que temos aquí esta directiva que en principio o que vai facer é instalar Word automáticamente nun equipo. Pero hemos decidido que solamente se instale el Word nos equipos que se le aplique aos usuarios que pertenzan ao grupo global xerentes. Nese caso, esta directiva está filtrada e, polo tanto, non se aplicará a todo equipo ou todo usuario de todos os contenedores dentro do dominio os subcontenedores, sino únicamente cando ese usuario pertenza ao grupo xerentes. Ben, así como último recordatorio, vamos a tratar de facer un resumo rápido do orden a que se aplican as directivas. É dicir, podemos ter directivas locais nos equipos do dominio. É dicir, cada equipo pode ter configuradas directivas locais ao propio equipo. Podemos ter directivas asignadas a nivel de dominio. Podemos ter directivas asignadas a nivel de unidade organizativa. Podemos ter directivas asignadas a nivel de sitio. Podemos ter varias directivas asignadas en cada un dos contenedores. É dicir, podemos ter un montón de opcións de configuración que se aplicarán dependendo dunha serie de reglas que vamos a anunciar agora. Ben, sempre que un usuario do dominio ou un equipo do dominio inicie sesión, se van a aplicar as directivas a ese equipo ou a ese usuario na seguinte orden. Primeiro se aplican as directivas locais, é dicir, as directivas configuradas nese equipo concreto. Despois se aplican as directivas de sitio, é dicir, se aplicarán todas as instruccións ou directivas configuradas no contenedor sitios, no sitio correspondiente. Despois se aplican as directivas de dominio. Neste caso, se aplicarían todas as instruccións que aparecen nesta directiva e na directiva instalar Word. Despois das directivas de dominio se aplican as directivas de unidade organizativa. É dicir, se aplicarían, se hai directivas, as directivas que estean asignadas a Cangas, despois as directivas da correspondiente unidade organizativa. Se iniciou sesión un usuario unha conta de usuario que está metida neste contenedor, se le aplicarían primeiro as directivas desta unidade organizativa, se es que existen, e despois as directivas concretas desta unidade organizativa. E esa sería a idea de como se aplican as directivas de grupo, grosso modo. Ben, quédanos
ver aquí o de habilitar e deshabilitar opcións de equipo do usuario, simplemente podemos para unha directiva concreta, ou para, mellor dito, para unha ligazón, neste caso non é unha opción de ligazón, sino da propia directiva. Podemos ir a detalles da directiva e podemos seleccionar si desactivamos algunhas das opcións de configuración para o computador, o equipo ou o usuario. É dicir, pode pasar que nunha directiva concreta, por exemplo, vamos coller a directiva por defecto do dominio, le damos a editar. Esta directiva ten opcións de configuración de equipo e opcións de configuración de usuario. Pode ser que nunha directiva concreta non se faga nada coa configuración do usuario, solamente interese configurar opcións do equipo. Para optimizar o funcionamento da directiva, podemos ir a propiedades da directiva e deshabilitar os parámetros de configuración do equipo ou os parámetros de configuración do usuario. E así optimizar a velocidade de procesamento desa directiva, por exemplo. Se pode facer ben no editor de obxectos de directiva propiedades, deshabilitar, ou máis rapidamente pechamos esta consola, vale, abrimos de novo a consola de edición de directivas. Podemos seleccionar unha directiva, por exemplo esta, detalles, e deshabilitar as opcións de computador ou de usuario, ou activar todo. Ben, con eso rematamos así unha rápida visión dos elementos principais para o traballo con os GPOs nun directorio activo e pasamos agora ao último punto, onde se gardan os GPOs. Ben, cada vez que un usuario ou un equipo do dominio inicia sesión no dominio ou pecha sesión no dominio, pois se teñen que aplicar os GPOs correspondientes. Como fai o equipo ou usuario para coller esos GPOs? Pois nunha das carpetas moi importantes que configuramos o crear o promocionar este equipo a control de dominio, que se garda en Windows, carpeta sysvol, hai outro cartafol dentro creado que se chama sysvol, a súa vez un cartafol co nome do dominio, e aí aparecen dous cartafoles, scripts e directivas, policies, directivas. E podemos observar que aparecen unha serie de cartafoles cuns nomes moi raros, que son identificadores únicos, e que vamos a ver como se corresponden precisamente coas directivas que creamos. Vamos á consola de administración de directivas e vemos que hai 4 directivas creadas. Se facemos clic, por exemplo, na directiva por defecto dos controles de dominio, vemos que aparece un identificador único na pestaña de detalles, con este código que vamos a comparar coas carpetas. A ver si conseguimos ponerlo para que se pueda ver fácilmente. Ben, pois este non ten para desplazar precisamente esa pestaña. Bueno, pois o que vamos a facer é desplazar este. Ben, podemos observar entón que na carpeta precisamente o no cartafol compartido en rede directivas aparecen 4 cartafois con códigos extraños e podemos ver que 6AC178 tal, este identificador único coincide co nome deste cartafol. Precisamente, todo o que fagamos aquí para configurar os parámetros de configuración desta directiva por defecto para os controles de dominio se vai a guardar os datos neste cartafol compartido e así os equipos e os usuarios ao iniciar sesión poden ler todas as opcións de configuración e todas as opcións que teñen que aplicar necesariamente.
se gardan en ficheiros dentro destes cartafoles compartidos en red. Ese sería a idea de onde se gardan os GPOs. Por último, gustaríame mencionar que aquí, cando imos a ferramentas administrativas e aparece Directiva de Seguridade do Dominio e Directiva de Seguridade do Controlador do Dominio, se facemos clic, por exemplo, na Directiva de Seguridade do Dominio, se abre unha consola con un nodo configuración de seguridade que é, digamos, un subconxunto, unha parte do que se abre se imos a directiva, a consola de administración de directivas de grupo, abrimos a directiva do dominio, editar, directiva, e comparamos configuración de Windows, configuración de seguridade, e isto é exactamente o mesmo que isto. O que pasa é que para non ter que facer todos os pasos para chegar aquí, para ir á directiva de configuración de seguridade que se utiliza con relativa frecuencia, pois para facilitalo, pois hai unha ligazón directa desde ferramentas administrativas, directiva de seguridade do dominio. Pero é exactamente o mesmo que ir a través da consola de administración de directivas de grupo para todo o dominio e seleccionar a directiva correspondente. Ben, eso todo. Moitas gracias pola túa atención.